sobre as previsións do goberno galego para remediar o empobrecemento dos traballadores. Bueno, que te dije? Por favor, desaloxen, por favor, con tranquilidade desaloxen. Por favor, desaloxen con tranquilidade o hemiciclo. Con tranquilidade, con tranquilidade. Está encima. Ben, vamos a continuar coa pregunta de dona Yolanda Díaz Pérez, portavoz do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda, sobre as previsións do goberno galego para remediar o empobrecemento dos traballadores. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Díaz Pérez. Bos días, señora presidenta. Bos días, señor presidente. Perdón, perdón. Perdón, vamos a facer... Por favor, señora Dan, tenga palabra a señora Díaz para formular a súa pregunta. Vamos a continuar. Señora Díaz, formula a súa pregunta, por favor. Bos días, señora presidenta. Bos días, señor Feijóo. Bueno, leva vostede 72 meses e 12 días exactamente hoxe dende que está a gobernar. Supónse que cos datos que lle imos dar, que son datos todos oficiais, isto se está convertindo o seu mandato nunha auténtica condena para os traballadores e traballadoras deste país. Voulle dar os datos en termos de franxas en decis, entre a primeira franxa, o primeiro decil de traballadores, digamos, que perciben menores salarios, que estarían en torno a 70.000 traballadores e traballadoras galegas, que para que o saiba, tan só perciben, señor Feijóo, 410 euros mensuais brutos, señor Feijóo, en 12 meses. Non sei se sabe que o último decil supera os 4.000 euros o mes. En todo caso, o segundo decil, a segunda franxa, serían eses traballadores que superan os 800 euros, 818 brutos, que son 700 ao mes, e supoñen no noso país 83.000 traballadores e traballadoras. Estas dúas franxas, señor Feijóo, fan que teñamos no noso país o 22% de traballadores e traballadoras estrictamente pobres, señor Feijóo. Traballadores e traballadoras que, a pesares de estar incorporados ao mercado laboral, teñen que acudir a redes de solidaridade, de ONGs e demais para poder satisfacer as súas necesidades vitais. Traballadores e traballadoras pobres que son a faciana do modelo social que o Partido Popular está a construir de maneira moi destacada e moi particular no conxunto de Galicia. Pero fíxese, se tomamos os tres primeiros decís, temos en Galicia 153.000 traballadores e traballadoras, señor Feijóo, un terzo da poboación traballadora asalariada, datos da EPA, señor Feijóo, que non son nin siquera mileuristas, señor Feijóo, non son nin siquera mileuristas. E temos unha nova faciana tamén, e é que a crise que estamos a vivir é consecuencia das políticas do Partido Popular. É unha crise de desigualdade. Cando vostede chegou hai 72 meses e 12 días, a diferencia que había entre os salarios máis altos e os máis baixos era de un a 8. Hoxe, señor Feijóo, grazas ás súas políticas, a diferencia é de 1 a 11. Pero o máis grave, señor Feijóo, é que hai unha perda de poder adquisitivo nos traballadores e traballadoras galegas que de maneira radical agudízase nos traballadores e traballadoras pobres. Así, no primeiro decil, a perda adquisitiva está no 25%, señor Feijóo. A perda adquisitiva no segundo decil de por enriba do 18%. E a perda adquisitiva dos que máis cobran, señor Feijóo, é tan só do 4%. O que quere decir, señor Feijóo, que, como di Fausto nunha das súas cancións, vaya rematando, por favor, vai a cuestión, para uns vai ben e para outros vai mal. Mentras que vostede empobrece as clases traballadoras, hai outros neste país que fan negocios obscenos, entre eles a banca, señor Feijóo, entre eles a banca. Díganos, señor Feijóo, que vai facer para mudar esta realidade en Galicia? Moitas grazas.